tardes a todos e a todas. Estamos aquí na primeira semifinal, neste caso de infantil feminina. E bueno, como vedes, estánse empezando a encher o pabillón porque unha hora da hora de comer, bueno, por así dicilo. E bueno, estou con Laura Madaleno e con Lucía Cruces, adestradoras do Tecnosat Balonmán Cangas e do Mecalia Atlético Guardés. E bueno, Lucía, comezamos contigo. Quinto e sexto clasificado na Liga, sodes? E bueno, contanos, Vitoria nos dous partidos de Liga para o Balonmán Cangas. Como afrontamos este encontro? Bueno, as rapazas están bastante tranquilas, a verdade, que é o máis importante, creo eu, e xa lle dicen que se olvidaran completamente de os resultados da Liga, que isto era un partido diferente, que ambos equipos obviamente viñamos a loitar hasta o final, que iba a gañar o equipo que pois máis ganas lle puxera o encontro ao final. Laura, neste caso, como xa preguntamos e comentamos a mañán, os partidos de Liga aquí bórranse. Un partido único de eliminatoria, porque isto, ao final, é unha final. Sí, é unha final, sabemos que é un equipo competitivo, que os resultados da Liga aquí xa non teñen partido e que temos que estar finas para poder competir. Ao final, quinto e sexto, poucos puntos de diferencia, o partido da ida foi máis un, e ao final creo que está aí. A verdade que imos ter un partido bastante igualado. No voso caso, Lucía, contame, porque estiven aí a mirar un pouquiño, tes algunhas alevíns tamén, partido bastante, o sea, equipo bastante noviño. Sí, son moitas rapazas novas, feito subimos alevíns, no? Que é un premio tamén por elas, polo seu traballo, polo seu esforzo na súa categoría aí con nós, e poden xogar igualmente con a categoría máis, só hai que por canas e listo. Ollo que estas alevín van dar moito que falar, Laura, que esperamos deste encontro, ademais de que sea igualado? Danos aí algunha pistiña. Eu creo que vai estar máis ben definido por situacións de superioridade, inferioridade, 7 metros, esas cousas que son as que ao final deciden os partidos máis importantes. Eu verdadeiramente penso que vais a decidir aí e que o que estea máis acertado neses pequenos detalles vai ser o que leva o partido. Pois nada, moitísima sorte as dúas e comezamos agora cun auténtico partidazo desta semifinal infantil feminina. Tecnosat Balonmán Cangas e Mecalia Atlético Guardés. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Moi boas tardes e benvidos de novo ata este pabellón La Liga Arena, onde se está disputando a Final Four de categoría infantil. Turno agora para que xoguen as rapazas esta primeira semifinal, así que toca coñecer os equipos protagonistas neste primer encontro da tarde. Así que, por favor, vamos a darlle a benvida o conxunto que hoxe xogará como visitante, o Mecale Atlético Guardés. Xa cas xogadoras do Guardés e o seu corpo técnico na pista. Toca agora darlle tamén unha calurosa benvida o equipo do Tecnosat Balonmán Cangas. Turno agora tamén para que accedan á pista todos os componentes do colectivo arbitral encargados de dirixir o encontro. E xa, con todas na pista, vamos a comenzar a dar as alineacións de ambos os dous conxuntos e comenzaremos co equipo que hoxe xogará como visitante, o Mecale Atlético Guardés. Comenzamos ca súa capitana con número 25, Ángela Martínez. Con número 1, Lúa Calderón. Con número 2, Marcela Sobrino. 9, Lea Lomba. 11, Valentina Eiras. 12, Carolina Martínez. 15, Marcela Martínez. 17, Julia Flores. 12-8, Sabela Sousa. 20, Amanda Álvarez. 23, Marta Fernández. 24, Yaiza Alonso. 27, Daniela Álvarez. 77, Carolina Reyes. E 94, Eva Pérez. Adestradora, Lucía Cruces. Oficial, Laura Baz. Turno agora para as xogadoras do Tecnosat Balonmán Cangas. Comenzamos ca capitana dorsal número 2, Claudia Cruz. Número 1, Daniela Gómez. 6, Erika Jiménez. 7, Lola Fernández. 12, Nerea Marcos. 12-7, Chantal Lagoa. 23, Carla Fandiño. 25, Irene Gómez. 29, María Sauquillo. 32, Bárbara Lagoa. 33, Carla Melón. E 57, Dafne Grigar. Adestradora, Laura Madaleno. Axudante, Carlos Menduiña. Dirixirán o encontro as colexadas Ainhoa Rodríguez e Valery Gómez. Auxiliados na mesa por Ariana Cambeiro e Juan Carlos Amedo. Exercerá as labores de delegado federativo Víctor Rivera. E mentras damos comenzo o protocolo da Federación Galega de Balonmán, só nos queda desexarlle a maior das sortes as rapazas nesta primeira semifinal da categoría infantil feminina.
Bueno, buenas tardes a todas y a todos. Yo soy Ainhoa y ella es mi compañera Valerie. Cualquier duda que tengáis nos lo podéis comentar sin ningún tipo de problema. Debates más largos vamos a dejarlo para el descanso y para cuando acabe el partido, ya que hay más tiempo. Y nada, queríamos empezar dándoos la enhorabuena por haber llegado hasta aquí. Y bueno, lo más importante para nosotras es que os respetéis entre todas, que os lo paséis bien y que disfrutéis, que es lo más importante. No sé si alguien quiere comentar algo. Pues buen partido a todas. Pois xa estamos de volta nesta canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Como podendes observar xa en imaxe o meu carón non está Alberto Durán, cambiamos o compañeiro para esta retransmisión. Adrián Menduiña, moi boas. Moi boas, Charly. Aquí estamos, preparados para esta semifinal. Pois, bueno, como comentábamos tamén un pouquiño durante a mañán, esta categoría tan complexa, sobre todo polos altibaixos que poden ter os xogadores e as xogadoras. Bueno, onde pensas tú que pode estar ese punto de inflexión neste partido? Pois este partido vai estar nos pequenos detalles. Ao final se mirou na temporada, unhas acadaron o quinto posto, outras o sexto. O partido de ida acabou con +1 para un dos equipos, o outro foi un pouco máis desequilibrado porque xa non había nada en xogo. Pero isto é unha Final Four, son equipos dun nivel moi parello. Ao final vai a depender de cousas pequenas, de ao final o que sepa levar mellor os nervos, a que este máis eficaz de cada portería, as pequenas cousas. Pois tamén aspectos que decantaron ou foron decantando durante os primeiros tramos dos diferentes encontros que vivimos aquí pola mañán da categoría masculina, pois eses nervios, non, que decíamos ao principio, que se lle notaba, por exemplo, os conxuntos que abriron, non, esta Final Four, o Tecro en liña 21, que ata o minuto 9-10 bueno, tiveron pérdidas de erros non forzados, con estes pases que non iban de todo claros, non? Bueno, pois estes aspectos que suelen marcar o inicio deste tipo de partidos. Queres xogar como fai Alberto Durán tamén a ser un pouquiño previsor, ver un pouquiño quen gaña o partido, ou esperamos un pouquiño máis? Eu esperaría. Ao final, o que estás dicindo, Charly, son rapazas, a gran maioría delas é a primeira vez que compiten nunha Final Four, hai algunha que se repite, pero bueno, a gran maioría son novas e ao final hai que ver como son capaces de desenvolverse nesta situación, que ao final hai moitos nervos, como estábamos dicindo, e vai depender moito diso. Pois tamén apuntar que, bueno, iso o comentamos pola mañán, pero bueno, nesta categoría tamén hai xogadoras, rapazas que formaron parte das diferentes seleccións. Pues neste caso o Guardés conta con Ángela e con Daniela, que son xogadoras que xa levan 2 cesas ás costas, que xa xogaron tamén a Final Four, perdón, o ano pasado non xogaron a Final Four, xogaron un sector nacional, e bueno, que xa teñen un pouquiño máis de, digamos, de experiencia neste tipo de encontros. Pola outra parte encontramos a Cangas, que son xogadoras tamén de un moi bo nivel, que ao mellor algunha non está habituada a disputar este tipo de encontros, pero que tamén van a dar a batalla. Sí, sen dúbida. Ao final, en Cangas sí que hai algunha que disputou a Final Four ano pasado, pero bueno, o que diste, Daniela e Ángela xa veñen de ter un bagaxe máis grande, xogando campeonatos de España sectores, pero bueno, como te decía, son rapaces e hai que ver como inicia isto. Pois arranco o encontro e vemos aí o Guardés vestindo esa camiseta característica ca bandeira do pobo, e bueno, pois as dúas xogadoras que aí temos a primeira, Ángela, bueno, gran parada aí de Daniela, da porteira do Cangas, e dicíamos, pois bueno, xa con todo a as dúas entrenadoras. Sí, ao final aquí non se pode deixar pasar, ao final se empezas relaxada e cando poden abrir o marcador, esas diferenzas ao mellor non se poden cerrar, así que hai que ir con todo de principio a fin e intentar minimizar os fallos. Vemos aí a central, a Carla do Balonmán Cangas, do Tecnosat Balonmán Cangas, moi ben aí ese extremo por fora, que venga nada a calle. Primer tanto conseguido pola capitana, por Claudia, que xa soltou os nervos. Sí, o primer gol sempre fai soltar un pouquiño os nervos ese e iniciar o marcador, que sempre ben. Vamos a ver agora os mandos do ataque
do conxunto do Baixo Miño a Daniela, que ven ese amago, quitaronlle pasos. Non botou antes de incurrir nese cuarto paso, pero moi ben, falábamos tamén da riqueza que lle dá o xogo os amagos. Sí, ao final os amagos son unha parte moi importante no balonmán. Ao final, nesta categoría, ademais, que siguen moito a visión ao balón, ao final, un amago pode variar a situación da defensora. Moi ben aí, Lea, contundente nese intento por parte da xogadora do Cangas, do dorsal número 6 de Erika, de intentar penetrar. E de momento, pois, moi xuntiñas, non, as xogadoras de ambos os dous conxuntos en defensa. Sí, ambos equipos saliron na defensa 5-1. Bueno, parece que están optando, incluso levan 4 ataques, 2 e 2. En 3 deles pasaron co extremo a doble para iniciar co 2x2 en zona exterior da lateral e dai darlle fluidez ao xogo. A ver como van avanzando, pero bueno, parece que están incurrindo nesas situacións bastante os dous equipos. E tamén coñecedoras do perigo que teñen as dúas centrales, neste caso Daniela por parte do Guardés e de Carla por parte do Cangas, ese 5-1 un poquinho máis avanzado, non? Para sacar de esa zona eficaz as xogadoras, que ven agora Daniela, que vaya golazo acaba de meter con esa finta o punto forte, pois un pouco apuntando o que decíamos, non, Mendu? Sí, ao final chega a situación de 8 metros e non hai contacto no brazo. Entonces unha xogadora destas características en 7-8 metros sin contacto libera o brazo e, bueno, balón para dentro. Pois 1-1. Chegamos ao minuto 3 desta primeira metade, estamos a piques de chegar. Un partido, a verdad, que moi bonito o que están ofrecendo estas rapazas. Pues aí o primer lanzamento da extremo do Cangas de Erika, que é quen de superar a Lúa para por diante de novo, que ven a réplica de Ángela. Ese pequeno enganchón, non, no momento do lanzamento. Sí, agarrou o brazo por detrás, 7 metros e, bueno, quizás pudo haber sido algo máis, pero bueno, os primeiros minutos do partido vamos a deixalo en 7 metros. Vamos a ver que falla Ángela neste lanzamento. Tira os penaltis moi ben esta rapaza. Sí, marca moi ben os tempos, aguanta que a portera se desplace e ao final colocarla en zona contraria. Pois Ángela, cando mires o partido repetido, un especialista en 7 metros como Mendu acaba de darte o seu beneplácito. Continúa o encontro mo balón o Cangas, que están aproveitando moi ben esa circulación de balón. E agora acaba de gañar moi ben por aí a zona Nerea, con esa circulación de novo de Erika dentro do extremo. Sí, como estábamos dicindo, están xogando moito a circulación por fora e ao final superan ler ben a situación do avanzado e levala pa zona de inicio de volta para ganala por fora. E moi ben Nerea na situación de finalización. Vemos aí que ataca Lea, que quería buscar aí un pouquiño esa iniciativa, que ven agora balón filtrado aí a súa compañeira no pivote, a Carolina. Un tiro un pouquiño forzado agora dende a zona lateral. Sí, ben defendido pola defensa do Cangas neste caso. Pecou agora un poquinho, non, Daniela, de non darlle continuidade. Sí, como ben decías antes, están perdendo profundidades na zona esquerda do ataque do Guardés, axudando moito con Daniela e con Ángela, e que leven ao balón a zona contraria. Bueno, o Guardés conseguirá facer máis dano cando sea capaz de soltar esa bola e dar a continuidade correspondente. No, decíamos tamén na Final Four juvenil a importancia que ten que o central se dé conta de cando axuda ou non axuda o avanzado, non, nese caso. Pero como estás dicindo, xa costaba en juvenil, imagínate categoría infantil. Efectivamente, xa tamén algo creo que se comentou, que ven agora o Cangas. Aí, lástima ese lanzamento de Dafne, que creo que recepcionou o balón xa moi preto da liña de 6 metros e non lle deu tempo a facer o ciclo de pasos. Exacto, foi coa carreira moi marcada aí e non pudo impulsarse ben no último paso e ao final o brazo foi demasiado largo. Pois xa pasados os primeiros 5 minutos desta primeira semifinal que enfronta o Tecnosac Balomán Cangas, que ven Lea mentras estamos comentando ese tempo transcurrido e o marcador 3-2 a prol do conxunto do Morrazo. Un inicio, a verdad que moi variado, moi intenso, de momento non están contemporizando nada niñún dos dous conxuntos. E de novo, Carla mandando ahora que circule a súa compañeira Dafne. Sí, a verdade é que está me sorprendendo o xogo táctico de ambos os dous equipos, iniciando sempre con situacións para logo ao final que haya unha boa toma de decisión. Agora mismo, levado moi ben a zona do extremo esquerdo e volveu a definir moi ben Erika. Compañeiro 4-2 ahora no marcador.
pois o que ten que ter ese contacto no momento do lanzamento. Dicía que o que ten que ter tamén claro o Cangas e o Guardés, pois bueno, a rapidez que atacan os dous conxuntos. Bueno, comenzar non a contar neses desdoblamentos mentras vai Ángel aí de novo. Que temos que comentar algo neste 7 metros, Mendo. Nada que comentar, nada que comentar. Tiro moi potente que ao final non chegou a porteira. De novo aí esa man esquerda de Carla mandando o un para esa permuta aí na zona dereita. Que ben. Moi ben aí esa finta punto débil. Carolina tamén moi ben orientada, mandando sempre cara ao centro. Sí. De novo Cangas con ese desdoblamento de Dafne, que ven a continuidade aí, perden o balón. Vamos a ver que ven a defensa de Carla. Ese pequeno toque ao final. Iso que a estaba levando bastante controlada. Sí, o replego non foi malo, pero bueno, ao final considerou que cos brazos desplazou a xogadora Guardés. Bueno, 7 metros é exclusión para o Cangas. E ollo que cambia a lanzadora. Aí vai Daniela, que pon agora mesmo o empate no marcador nesta superioridade numérica a prol do Guardés. Pois sí, a ver agora como se desenvolven nesta superioridade numérica, que sabemos que sempre nos partidos sempre son moi importantes saber como se xogan estas desigualdades. Sí, porque ademais marcan non moito o desenlace dun encontro e se apuntábamos antes os nervos non e a todo o que teñen que xestionar estas rapazas, pois xestionar ben este tipo de actuacións é moi importante. Aquí temos pois con moita calma fijando as súas opoñentes, o que ven Ángel aí, pero que ben aparou a capitana de novo Claudia, decíamos, non? Pois xestionar todo isto, pois facelo ca tranquilidade e serenidade que acaba de facer o Cangas neste ataque. Sí, ao final é importante facer un ataque con calma, e se ao final finalicen por arriba con gol, pois mira, inferioridade, de momento un 0 na inferioridade, importantísimo para o Balonmán Cangas. Aí Daniela que se precipita un pouquiño, esa doble parada de Daniela. Sí, ao final o que estábamos falando, Charlie, ataque en superioridade numérica do Guardés, importante que finalice en gol, precipítase tirando desde fora en apoio sen unha situación favorable de lanzamento, e bueno, ataca o Cangas agora para facer o +2 nunha inferioridade numérica, que acaba en gol de Claudia ahora mesmo, moi ben xogada. Sí, están tendo un poquinho de problemas aí ahora de que ven Ángela, que non dá respiro niñunha defensa do Cangas, moi ben plantadas aí as xogadoras do Morrazo, con Bárbara aí no centro da defensa. Decía, non, esa facilidade que acaba de encontrar o Cangas, que non estaba encontrando, ainda que estaba moviendo moi ben o balón, que ven agora aí Carolina, pero non hai... Moi boa parada de novo de Daniela, que se leva xa 3 seguidas agora mesmo. E ollo que tamén o apuntábamos, non, nesta categoría, se un porteiro colle, unha porteira colle unha racha boa, é moi complicado de superar. Mirámoslo no partido, no primeiro partido co porteiro do Línea 21 e despois, pois, bueno, cos diferentes porteiros que utilizou o Xiria, non? Pois a verdade é que sí, é moi importante nesta categoría. A ver, un portero é moi importante en todas as categorías, pero aquí en categoría infantil é moi importante. Como miraste nos partidos de Gantes, ao final, os fallos de lanzamento que fan nesta categoría, que haya moita máis precipitación, e ao final iso fai que haya moita máis pérdida de balón, moito máis fallos de lanzamento, e ao final é difícil manter as tablas nesta categoría. Agora robo de Erika por parte do Balonmán Cangas. Vemos aí esa pérdida de Lea, moi ben o repliegue, que ben continúa ahora Carla, que ven de estar 2 minutos sentada no banco por esa exclusión que non lle viu tan malo o Balonmán Cangas. No, para nada. Por este novo parcial. 7-4 no marcador. Cambia aí Carolina para darlle entrada a súa compañeira Ayaiza no pivote. Bueno, de momento esta primeira línea que non está facendo as cousas mal, o que pasa que Cangas sí que está moito máis replegado, está facendo moi ben as axudas aí para que Ángela, aínda que execute o lanzamento, non o faga dun xeito cómodo. O que falabas tú, non? Fallo, precipitación.
Sí, ao final é o que estábamos falando, teñen que ser capaces de leer esas situacións do avanzado que está perdendo profundidade cando a lateral ataca ao centro e dar a continuidade á zona contraria. Non están sendo capaces, chegou a unha situación de lanzamento pero algo forzada a que non foi capaz de finalizar en gol. De novo ese procedimento do Balonmán Cangas para sacar por fora a extremo esquerdo a Erika, ese balón que chega moi ben con esa continuidade de balón que están amosando o conxunto do Morrazo a Dafne para que de novo meta outro gol e acabamos de ver de novo tamén outra acción de precipitación por parte de Ángela. Sí, teñen que ser capaces de calmar o xogo ahora mesmo o Guardés, porque ao final estaban xogando moi ben ao principio, pero é o que decíamos, al final míranse que no marcador agora están 4 abaixo e queren remontar nunha acción. Queda moito partido por diante, teñen que ser capaces de pausar o xogo e xogar como estaban xogando nos primeiros minutos do partido. Que ven esa combinación aí entre Claudia e a súa compañeira Bárbara no pivote. De novo ese 2-2 en zona lateral. E que ven agora, non? Esa internada por parte de Nerea, igual a adestradora, aí vemos mentras colle ese cartón para solicitar o tempo morto con esta diferencia de 5 goles xa no minuto 12, pero que decíamos que non é porque non se estén facendo as cousas ben, senón por esa precipitación que están mostrando as súas xogadoras. Balón de novo para o Cangas, que vemos aí que Carla lle está metendo unha marchiña máis, de novo Claudia nesa finta. Que ben está dando esa continuidade. Ahora Erika que se le va a armarse a cabeza, non? Sí, veo que non tirou por dentro da portería e sorprendeuse, pero bueno, ao final a portería tamén está aí para axudar, fíxose grande, tuvo que asustar e tirou unha por fora. Pois vamos a ver como intentan solucionar o pequeno atasco que está tendo agora a nivel ofensivo o Guardés. Porque sí que están movendo ben o balón, pero lles falta, non? Tamén o que apuntábamos, un pouquiño de verticalidade en vez de tanta horizontalidade, non? Sí, ao final o que estamos dicindo, a avanzada está perdendo moita profundidade e cando os laterales atacan a súa espalda e teñen que ser capaces de ler o xogo e darlle a fluidez ao balón. Cando sexan capaces de facer iso, van a ter moito máis éxito nas situacións de lanzamento. E vemos agora que Ángela está capitalizando, monopolizando, poderíamos dicir, o ataque do conxunto Guardés. Estás equivocando en ir a buscar de frente pues bueno, a Bárbara, a Carla, que están defendendo, facendo unhas labores defensivas moi boas. Sí, ao final é o que estábamos falando, estáse facendo moi grandes as xogadoras do Cangas e bueno, teñen que ser capaces de dar ese pase a máis. E de novo Dafne aí dende o extremo dereito. A verdad que a xogadora que está movendo o equipo o seu antojo é Carla, están dándolle moita continuidade. Acaba de facer ahora unha finta moi boa mentras miramos como Lucía, adestradora do Guardés, solicita o tempo morto. E vamos a ver que lle indica a adestradora as súas xogadoras. Os lo he dicho antes, llevamos 13 minutos de partida, aún no hemos acabado. Esto no dice nada, este marcador. Coño, seguir luchando los balones hasta el final. ¿Qué problema estamos teniendo? Estamos atacando, igual que primera línea, que extremo, da igual quién ataque. El primer paso vamos a toda hostia, segundo paso vamos perdiendo fuerte y el tercero no nos llega el balón a la portería. Entrar como putas motos para las calles, coño. Sin miedo a entrar, ya está. Es gol, maravilla. Va por fuera, seguimos intentando. Ya está, no hay nada más que hacer. Lanzar, sin miedo. Tías, en defensa, todas juntas. ¿Sabéis quiénes son las peligrosas? Todas juntitas, con brazos, activas. Que los nervios no puedan con nosotras. Que no estamos jugando contra los nervios, estamos jugando contra el Cangas, Concho. Estamos jugando contra el Cangas, va, venga. Pois aí estaban as verbas de Lucía, bueno, intentando o que decíamos, non, quitar tamén eses nervios que teñen as rapazas, de que non xogan contra elas mismas, senón que xogan e que queren por balonmán, non, en riba da mesa, así que
bueno, vamos a ver como funcionan. Sí, exactamente, ao final é o que decís, ao final intenta sacarlle peso un pouco as rapazas, que vayan forte para dentro, que non dubiden, que se fallan teñen a seguinte para metela, e ao final é iso, que non teñan a presión que ao final están sentindo agora véndose baixo no marcador, e que confíen nelas mismas. De feito, agora estuvo moi ben o procedimento, que pasa que, bueno, por exemplo, Lea está pouco atrás, non? Está un pouco afastada, non recibe ese balón en carreira a lateral, a xogadora de primeiro ano que ten o Guardés aí nese lateral dereito, sumando minutos, unha xogadora cun futuro prometedor. Bueno, un pouco mellor sí que hilvanado todo ese novo ataque, e o Cangas que sigue, non? Facendo ese xogo con Erika que sale dende o extremo, e Carla que lle dá a pausa necesaria, que ben está movendo o balón o Cangas agora, ese puntiño maiores en defensa, non? Que reclamaba Lucía, que teñen as xogadoras. Sí. Agora hubo unha lectura moito mellor dos xogos, xa non se descontaron por atrás, logo, despois dos outros pases, sí, pero foron forte a cortar a situación de continuidade de balón, e bueno, xa lle costou máis o Cangas. E aí vemos que hubo un cambio na portería do Guardés, entra Marcela, un novo gol, 11-4. Vamos a ver aí, tamén non o poden ver en pantalla, pero está facendo exercicios de quecemento outras rapazas do Guardés, mentras Daniela Álvarez intenta esa finta, que ven a la finta de giro, esa reviravolta, pero de novo, pois outra vez, aí con esas mans que se fixeron moi largas, Bárbara. Pois sí, ao final, como decías, é unha rapaza moi alta, que ao final estirando os brazos ten moita envergadura, tirar por riba dela é moi complicado. De novo Claudia ao ataque con ese traballo que está moi ben Marcela. Ahora con esa parada, decía, pois moi ben Claudia, pero con unha Carla que está aos mandos do equipo e que está facendo moi ben, E que ademais están tamén moi intensas en defensa. Sí, ao final o que falábamos, van moito a zona de balón, a que non haya fluidez no xogo, están cortando as situacións. Ese pase de Lea que intenta filtrar a súa compañeira, a Yaiza no pivote, non foi quen de encontrar. Bueno, minuto 16 desta primeira mitad de Mendú, 11-4. Falábamos tamén pola mañán de que aínda que sexa categoría infantil, non, este tipo de distancias non representan nada, non? Non, en a categoría infantil aínda menos que noutras. Ao final, o que te decía antes, póñense nerviosos cando se acercan no marcador, empezan a perder balóns e cando te das conta están empatadas a 1 no marcador. Isto é moi volátil. E vemos aí que Lucía dá entrada a dúas xogadoras, a dúas extremos que estaban facendo exercicios de quecemento. Vemos que entra Valentina aí no extremo esquerdo, entra, se non me equivoco, creo que era Marcela, non? Tamén. Outra para de Daniela, lanzamento agora de Valentina desta esquina, primer contacto co balón e boa situación de lanzamento, pero Daniela anda moi acertada. Dinámica de porteira que está parando, porteira que crea tamén, xenera esa precipitación, de novo Carla mandando a Erika por fora, que falla ese amago, que ben está gañando tamén ahora. Está Dafne no lateral dereito e que ven a continuidade do Cangas. Está moi vendo o balón. Está movendo o balón moi ben o Cangas para sumar o seu 12º gol. Sí, ao final outra vez a xogada é que o extremo xoga por fora e inicia o xogo Erika, que é extremo xogando en zona contraria. Lee moi ben de inicio o Guardés, pero o Cangas é capaz de levar a zona contraria para ganar a por fora de novo. Pois 12-4. Ollo que estamos entrando xa tamén nunha zona que ven esa finta de giro, pero se están precipitando moito as rapazas do Guardés a hora de querer buscar solucións, porque están facendo a guerra pola súa conta dun xeito individual en vez de articular algo máis coral, máis en equipo. Sí, é un reflexo do que dicimos antes de empezar o partido, non sabíamos como iba a ser isto, pero ao final empezan a marcharse no marcador e as xogadoras do Guardés non queren ver esa renta, queren reducilo o antes posible, estánse acelerando, é o problema que están tendo, estánse acelerando. Eu, como te decía antes, Charlie, se son capaces de calmarse e xogar tácticamente como comezaron o partido, sería outra cousa, pero ao final estánse acelerando e os lanzamentos non son en boas situacións de lanzamento. E miramos tamén aí ese cambio defensivo que fixo Lucía, colocar a unha xogadora que fai moi ben o avanzado como é Ángela e intercambiala, pois neste caso con Lea, non? Lea vai a pasar a ese 3 defensivo para ter os lados
a Daniela e a Yaiza, perdón. Sí, está claro que Lucía ten que intentar facer algo para cambiar a dinámica e Ángela nesa situación de avanzado está moi acostumbrada e coa súa envergadura pode recuperar uns cantos balóns que poden facerlle moi ben o Guardés. E de novo, outra parada de Daniela que fai que a fenda sexa un pouquiño máis grande. Vamos a ver se non amplía xa os 9 goles o Balonmán Cangas. De novo extremo por fora. Ahora xa non é que ven esa man de Ángela que dicíamos que está moi acostumbrada a defender nese espacio. Tamén non era Erika, senón que ven agora Ángela e ahora sí celebran aí as compañeiras. Pois ese quinto gol despois de que levan 10 minutos, o mellor, sen marcar gol. Sí, perfectamente 10 minutos, porque empezaron arriba no marcador nos primeiros intres, pero ao final quedaronse aí neses 4 goles. Pero que dicíamos, esa recuperación con esa envergadura, sabe ler ben a situación de roubar o bote e ao final conseguiu roubar, recuperar en a transición que non se formara o Cangas e facer un gol rápido. E aí de novo Carla, que está sendo un auténtico pesadelo para os intereses do Guardés a nivel defensivo. Está lendo moi ben o partido, que ven esa finta aí que xa se do golpe, non? Ese pequeno contacto por parte de Ángela. E de novo movo balón o Cangas. Carla aí intenta buscar que venga. Iso sí que é o que está facendo. Ahora se están enrocando un pouquiño en ir a tanto un para uno a zona central, non? Sí. A diferencia de antes, agora mesmo están aí moi encalladas na zona central e o Guardés está defendendo ben as situacións. Aí vai o segundo pase deste pasivo, terceiro, cuarto ollo que hai que lanzar, pasivo. E aí esa boa defensa, non, que acaba de facer o Mecal Atlético Guardés. Sí, pois encadena dúas boas defensas que ao final isto é o que pode facer que vayanse acercando pouco a pouco ahora no marcador. Así que o Guardés tense que centrar nesas situacións defensivas e logo pouco a pouco ir xogando tácticamente ben en ataque para ir reducindo esa ventaxe. Entra Carolina no pivote, esa vela no extremo para que Valentina colla o lateral esquerdo, que ven agora Daniela. E despois dese incurrido en pasos a xogadora do Guardés, bueno, modificando non as pezas agora Lucía para encontrar esa primeira línea. E tamén se volve a equivocar de novo Daniela, non? Esa precipitación da que falábamos antes. E estaban xogando ben, unha acción de falta ben defendida polo Cangas, pero ben xogado polo Guardés, nada máis sacar a falta, ese lanzamento desde 9-10 metros, que ao final non é unha boa situación de lanzamento. Vemos que volve a cambiar a defensa, o avanzado Sabela. Colle Sabela e Ángela volve a coller o 3 defensivo. Estánse axudando moito ollo aí, que parece que Carolina acaba de torcer o tobillo. Sí, parece que se queixa. Ollo a pobre, porque xusto acaba de entrar na pista, Esa acción xusto no momento que de feito chocaron Sabela, ela e Valentina, creo. No momento non que foi a cerrar. Esperemos que non sexa nada, que poda seguir a xogadora do Guardés, que xa se pon en pé, recibe a ovación do público. Pero que, bueno, de momento sí, parece que sí, que apoya de todo o pé. Bueno, boa noticia. Sí, é boa noticia, sempre que vaya polo menos apoyando un pouco, non parece un esguince moi forte, polo menos. A verdade é que non mirei na situación como foi, pero supoño que un desequilibrio con a compañeira, con a rival ou un pisotón. Entonces, bueno, esperemos que non sexa nada e podamos volver a mirar no encontro. Sí, porque ademais é unha xogadora que lle dá tamén descanso, pois como pudemos ver as súas compañeiras, a Yaiza ou a Carolina, que agora a que volta a estar no pivote, no eixo do ataque do Guardés. Apelar, non, un poquinho agora a calma de Ángela e de Daniela para que non fagan este tipo de accións. Outra vez, ben defendido polo Cangas, está con 3 xogadoras do Cangas en contacto, porque saben do perigo que ten Ángela nestas situacións, e ao final o lanzamento non un lanzamento todo cómodo que debería ser. Ademais, un lanzamento tamén bastante previsible, moi localizado, a zona central. Carla e Erika, que están facendo das súas, que ven agora, contactaron aí con Nerea nese desdoblamento, non? A zona, ese espacio 1 e 2.
13-5 no marcador, encaramos xa os últimos 2 minutos desta primeira metade, Mendu. Pois sí, a verdade é que estalle costando moito meter gol o Guardés, e a renta é de 8 goles. A ver se é capaz de volver a retomar esas situacións ofensivas, sobre todo. E bueno, a ver como avanza isto. Ese balón que se escapou pola línea de banda. Bueno, unha pena, están moi lonxe. As xogadoras do Guardés non están... falámoslo fai uns intres, ¿no? Moi ben movendo o balón de lado a lado, pero está faltando verticalidade, está faltando ir a buscar a portería. Sí, exactamente, que no momento que van a buscar a portería é cando van a lanzar, tienen que ser capaces de ir a buscar esa situación de atacar a portería, fixar as oponentes e dai dar esa continuidade para xerar o espacio para as compañeiras. Está claro que, bueno, que precisa tamén o Guardés de que aparezan ese tipo de accións individuais ou colectivas para que ven agora aí Carla, que ven esa finta o punto débil, ese enganchón aí do brazo de Carolina que recoñece deportivamente. Primer 7 metros do encontro, non? Para o Cangas. Pois sí, a ver agora tira Carla, a ver en que acaba. É moi boa parada, moi boa parada. Aguantou aí no centro da portería, leu ben un impulso e acadou a parada. Moi ben aí Marcela, que lle dá a oportunidade nestes últimos 40 segundos, está encarando casi os últimos 35, o Guardés de, bueno, preparar un novo procedimento. Aí esa finta moi ben agora, máis elaborado, metendo ese cambio de posto para que Ángela poida encarar a zona central. E vemos de novo aí Daniela que abre para Ángela, Ángela que se levanta, e agora sí un poquinho máis elaborado. Restan 10 segundos agora mesmo para rematar esta primeira metade. Ollo que quedan 5 segundos, non se decatan as xogadoras do Cangas. Vai haber un lanzamento por parte de Carla, ese lanzamento que se vai por fora. Bueno, podían haber pedido tempo morto, non? Sí, eu estaba agardando a que pidieran o tempo morto, pero bueno, considerou que non. A veces é máis productivo incluso, porque xa sabemos que están nestas categorías cando queres pedir al final e cando deixas que outro equipo tamén se sitúe, cambien de defensa e roben a pelota, pero bueno, non se deron conta tampouco os xogadores e acabaron tirando desde 12 metros. Foi un lanzamento por fora. Pois mentras miramos aí, bueno, imaxes da afección do Tecnosat Balonmán Cangas, que ademais de encher o Gatañal é capaz de encher e animar casi tamén a la Liga Arena. Bueno, un poquinho o resumo, non, desta primeira metade con esa precipitación por parte do Guardés, mentras vamos a mirar tamén un par de accións repetidas desta primeira metade con eses pases que chegaron moi ben a zona esquerda, non? Aí vemos a Erika superando. Decíamos, non, eses primeiros minutos do partido, esos primeiros 5 minutos moi bons, contemporizando moi ben os dous equipos, pero despois esa precipitación, non, por parte do Guardés que fixo que a fenda fora pois a que agora mesmo. Pois sin dúbida, Charlie, sin dúbida. Ao final está claro que o Cangas está sendo capaz de ter unha boa lectura da defensa do Guardés, dar esas situacións de pase máis sempre cara fora, gañando as calles entre 1-2 e as situacións de lanzamentos do extremo. En cambio, o ataque do Guardés está sendo máis estático, máis accións directas, sin dar fluidez ao xogo, moi acelerado por momentos para intentar remontar esta renta que ten o Cangas ahora mismo. Se son capaces de ter unha boa lectura na segunda parte, como fixeron agora mesmo nesta última xogada, abrir o avanzado, sacalo de zona para facer chegar a situacións de lanzamento, movéndose sin balón, que non chega avanzado, incluso as accións de 1 para 1 con moito espacio, vai a conseguir facer moito máis dano co que estaba facendo agora. Pois momento para as adestradoras de dar as indicacións de cara á segunda metade. Nos volvemos nuns intres con esta primeira semifinal da categoría infantil femenina. Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
partido que acaba de gañar esa eliminatoria de Final Four 22-27, non? O Balonmán Culleredo e as xogadoras do Miaño que estarán na Final Four de categoría cadete, mentras miramos xa a ese procedimento que ben o están xogando as xogadoras do Cangas, ese procedimento recurrente, pero que tamén decía Alberto Durán pola mañá, se funciona, por que cambialo, non? Sí, máis aínda nesta categoría, ao final facendo dúas cousas ben, téndonas moi ben entrenadas, ao final le dalle ritmo ao balón e chegaron a unha boa situación de lanzamento. Comezaron a segunda parte, como acabaron a primeira, resultou exitoso. Agora levou un golpe Ángela no ataque do Guardés, parece que xa se recupera para poder seguir no partido. Sí, porque Nerea, en este caso tamén, a central defensiva aí, Lola, non están tendo ningún tipo de reparo bueno, de feito debe de molestarlle porque ten que entrar Valentina aí a ese lateral dereito. Sí, non están tendo ningún tipo de reparo nesa contundencia defensiva. E outra vez precipitación por parte de Daniela. Sí, consigue moverse moi ben sin balón por diante do avanzado, generar a superioridade numérica cara ao lado, pero ao final, en vez de tomar unha boa decisión, acaba lanzando en apoio en riba da central defensiva, que é moi complicado. Vamos a ver aí, parece que hai un pequeno... Sí, parece que un árbitro apitou pasos e a outra golpe franco, van a falar para ver que sucedeu antes. Ese pequeno protocolo. Pasos, balón para o Guardés. Bueno, 14-6. Isto é que o Guardés colla 3 ataques e o partido cambia moi rápido. Sen dúbida, sen dúbida. Ao final, o que dices ti, colle 3 ataques, ponse a 5 no marcador e ao final o que se vai a acelerar vai ser o equipo de Cangas. Entón queda moito partido por diante, son 24 minutos que quedan e moito. Pois vamos aí a ver como ataca agora o Guardés con Lea. De novo, esa precipitación agora da finta e do lanzamento con dúas xogadoras diante. Aí pode continuar con Lea, que está moi ben o inicio que está facendo Daniela, porque está superando a súa defensora. E agora tamén esa precipitación no saque. Esa pelota que con tantos botes cae na banda de Nerea para un novo ataque do Guardés. Sí, parecía que ninguén quería a pelota, ao final foi dunha man para outra e Nerea colleu. Pois ahora 6-0 por parte do Guardés. Oye, vamos a ver cómo se sobrepoñen a este cambio defensivo as xogadoras do Cangas, que con esa que ven agora, esa internada de Claudia por o espacio 1-2, pero bueno, estaban dándolle moita continuidade ao balón. Entendo que tamén será o quitar ou eliminar o avanzado, pois un pouco máis sinxelo dar esa continuidade. Sí, pero ao final nesta categoría infantil a veces o espacio redúcese e é máis complicado xerar esa superioridade. Agora mesmo defendeu ben, acabou lanzando Claudia en zona dun 2, pero acompañando a ben, o salto tuvo que ser cara fora, con o impulso para fora e con pouco ángulo. Ao final a situación de defensa é totalmente distinta. A ver como se siente agora mesmo nesta situación de 6-0 e a ver como é capaz de solucionar esa situación de ataque o Balonmán Cangas. E vemos aí que non se entenderon Ángela e Daniela. Bueno, parece ser que o 6-0 era porque Ángela non estaba na pista. Pero, bueno, de novo, oportunidade para aumentar esa renda de goles por parte do Balonmán Cangas, que está facendo moi ben ese procedimento de extremo por fora máis volta. E agora ese bloqueo que acaba de meter Lola a segunda defensora acaba de ser increíble, Sí, agora meteron unha pequena variante, metendo bloqueo como distina a volta, entrou polo centro de defensa, moi ben esa situación de ataque do Balonmán Cangas. Moi ben eses procedimentos. Vamos a ver se isto non invita a que haya máis precipitación por parte do Guardés. Para a banda, para o conxunto do Baixo Miño, Daniela, que se precipita. Bueno, a mí me deu unha sensación dende aquí que lle tocara unha xogadora do Cangas. Eu tenho a mesma sensación, pola trayectoria da pelota, máis que nada, Pero parece ser que non, o miraron moi claro as colexadas. 15-6, novo ataque para aumentar esta fenda no marcador, que está a ser xa un pouco preocupante, non? Pois intereses
do Guardés como consigan este máis 10. Sí, porque ao final a renta vai aumentando moi pouco a pouco, pero este tempo tamén sigue pasando. Ao final, como non poñan un freno ou consigan defender estas situacións como esta que finalizou Dafne agora desde o extremo dereito, vaise a complicar o partido nun tempo moi curto como non o paren. Moi ben, agora que está moi intenso. Oye, Nerea que leva ese golpe, pero moi intensas as xogadoras do Cangas a nivel defensivo. E agora Daniela, que, bueno, un bo lanzamento, agora sí que o executa ben, pero, bueno, pues, tampouco está tendo sorte o Guardés nese tipo de accións. Ese gol, e ollo tamén con ese tipo de accións aí, Carolina, que non cerrou. Sí, a árbitra mirou o contacto, non o considerou suficiente, pero foi a acercarse a xogadora do Guardés para advertirlle que tuviera cuidado con esas situacións. Doble pivote agora do Guardés con Ángela e con Carolina. Ese pase va para que Lea comence a atacar. Están moi longe as xogadoras do Guardés agora mesmo. E vamos a ver como se sobrepoñen. Están individualizando moito o ataque. Sí, ao final o que diste antes, Charlie, ao final superan nesa acción directa, son capaces de ser físicamente superiores as xogadoras do Cangas, pero en canto chega esa axuda non son capaces de tomar a decisión correcta. Esa continuidade que demandamos moitas veces os adestradores. Encéndense as alarmas que a 20 minutos, porque ademais diso, o Cangas está xogando, está facendo un xogo combinativo moi bo, están contando situacións moi boas, que este penalti por esa defensa interior agora de Ángela, para que lance ese penalti Erika. Esa parada de Lúa, de novo rexeite que colle Erika, ese fallo que lamenta esa xogadora do Cangas, levándose a cabeza, vai xarríndose. Sí, vai xarríndose porque ao final mírase que está nunha situación coa portería baleira, entonces non sabe como botou por fora, pero bueno, son cousas que ocorren. O dato curioso, non, a nota positiva para este encontro neste momento. É unha pena que non lle den continuidade cara aos extremos. Ahora, por exemplo, Daniela. Bueno, sí, é un gol que bueno, que reduce, non, a diferencia a 10. Sin embargo, pues, non é unha situación boa, non, para facelo. Que ven Ángela aí ahora nese roubo. A ver se acompaña algunha compañeira Daniela Ángela desde o chanque. Lle pasa o balón para Lea. Ángela de novo, ollo que está encarando o centro. Que ven agora si o pase pivote a Carolina. 7 metros, acción combinativa. Moi ben a situación de segundo oleada aí do Guardés, encontrando unha situación na línea de 6 metros, xa que a axuda chega a Ángela, como estamos dicindo, conseguiu contactar con Carolina, 7 metros. Para dentro, un Carolina parcial de 0-2 por fin de cara a Guardés, reduce a distancia de 11 a 9 goles. Pois vamos a ver, non? Outro ataque novo. E agora sí que parece que vai ser 6-0 o Guardés, aí formando con Lea, con Ángela, con Daniela, con Carolina, esas 4 xogadoras do bloque central, para darlle, bueno, envergadura, que sexa un poquinho máis complicado, como falábamos antes, non? Sí. A acción de antes se había costado un pouco, a ver agora como se encontran nesta defensa. Que ven aí Erika de novo. Erika que está sendo un auténtico pesadelo para a defensa do Guardés, Sí, moi ben Erika, pero quero resaltar a acción de Lola de novo, unha acción de bloqueo que fai que xenera ese espacio para Erika e que chega unha situación de lanzamento moi clara. Pérdida de novo, aí vemos a Dafne co balón para Claudia, intenta chegar Ángela, que lle rouba o balón, pero ese balón que lle dá, bueno, aparte de darlle no pé, pois deulle na man a xogadora do Cangas. Sí, considero que hubo unha acción de golpe franco. Vemos aí de novo o ataque que ven Nerea gañando aí ese espacio. Erika que sigo seu. De novo Erika, sí, ao final non sei o porcentaxe que debe levar, pero recordo un fallo de lanzamento e moitos goles no seu haber. Pois aí vai Daniela intentando gañar por fora, e sí, son pasos, porque ademais, bueno, intentou facelo, non? Para poder sobrepasar a defensa, non foi quen. 19-8 no marcador, vamos a chegar nun sintres a ese minuto 10. Bueno, a partir do minuto 15 xa se nos encenden todas as alarmas, non? Para a pretensión do Guardés de levar o partido tamén.
para un pouquiño a calma que ben está conectando Cangas para esa os intereses do Cangas, non? Esa calma. Sí, sen dúbida. E ao final volven a poñer esa renta de máis 12 no marcador. O tempo segue pasando, quedan 15 minutos por diante. A ver si reacciona o Guardés agora mesmo. A situación de antes, falabas de Daniela, meteron o pase a extremo para xerar esa situación, pero o problema é que está iniciando moi lesos da zona de influencia. Moi ben Ángel agora, a situación que consigue desbordar o avanzado, e chega a 9 metros sin ningún contacto, é unha rapaza con moi bo lanzamento de media distancia. Sí, de feito, bueno, debe ser ela a que está sostendo con eses goles dende o primer 7 metros que marcou, outro marcou no Daniela, outro marcou no Carolina. Esa invasión de área no momento do desmarque, decíamos, pues bueno, que Ángela debe levar pues dos 9 goles, 6 do Guardés. Sí, quizáis. Novo ataque para o Guardés. Xa minuto 10:30 desta primeira metade no partido nesta primeira semifinal que está enfrontando Tecnosac Balonmán Cangas e o Mecali Atlético Guardés. Balón para Valentina, que vai a atreverse a encarar. Lanza. E de novo tamén pois unha acción directa, sin unha finta, sin unha preparación previa para poder desbordar, ¿no? Teñen que gastar o bote para aproximarse á zona de acción. Ao final, cando chegan á zona de lanzamentos, só teñen os 3 pasos. Ben defendido polo Cangas con brazos, e a porteira, que está moi acertada durante todo o partido, pois atalla o balón. Pois unha das protagonistas e tamén das culpables de que o Cangas este tendo esta diferencia, que ben están indo ás calles, que ben acaba de xogar ahora mismo aí Carla. Están sobrepasando moi ben as xogadoras do Cangas a defensa do Guardés. Colócase de novo o ataque. Diga a colexada que hai que sacar o golpe franco dende onde foi cometido. Valentina con Ángela que intenta superar aí. Balón para Lea. Un pouco tamén atrapallado nestes últimos minutos, que ven esa finta de Lea ao punto débil. Sí, moi ben, superando aí o punto débil. Tienen un pouco atrapallado o ataque do Guardés ahora nestes últimos minutos. Sí, un pouco a trompicóns, diría. Ao final parece que o balón acaba costando de dar esa fluidez, e ao final, bueno, recuperación agora do Cangas. Sí, pero que sí que lle dá no pé a Carla. Ben indicado aí por parte da colexiada, que estuvo moi atenta. Non é doado de ver, porque ademais a compañeira Ainhoa xa estaba correndo cara a outra portería, como ten que facer. E moi ben Valerie mantendo aí o espacio de distancia para indicar ese golpe franco a favor tamén do Guardés. Outro robo, pero moi ben. Agora xa, bueno, Laura, adestradora do Cangas, que xa está facendo cambios, pois un pouco chegando a este punto que acabamos de comentar, non? De poder darlle descanso ás xogadoras, e sobre todo de que non se cansen de cara a mañá tamén. Sí, ao final, coa diferencia que hai no marcador, ten que ir regulando un pouco a situación de cambios, de trocos, para ir regulando as de cara a mañán, que teñen outro partido. E aí vemos os 7 metros que executou Irene, que baixase rindo porque se debeu escapar o balón, no momento da execución. Sí, notas aí que se lle foi da man, porque foi a bastante distancia da portería. Pois vamos a ver agora de novo o Guardés movendo o balón de lado a lado. Lea aí con esa permuta para que coña Ángela o lateral esquerdo, finta punto débil a xogadora do Guardés. E de novo Daniela ante o lanzamento de Amanda. Sí, pero bueno, a situación de xogo esta vez foi mellor. Foron capaces de hilvanar unha xogada e darlle fluidez hasta chegar á esquina. Bueno, atallou a porteira, como ven facendo todo o partido, pero foi unha boa situación. E agora pasos de Nerea, que pode ser que empezara un poquinho fora a acción, non? E despois de acabar a finta, incurrira en pasos a xogadora do conxunto do Morrazo. E vemos aí Valentina, xogadora Levín do Guardés, Levín de segundo ano. Sí. Disputando xa unha Final Four. A ter moi en conta esta rapaza, para ter en conta, para mirar o seu avance. E mentras falábamos do futuro desa xogadora Ángela, que, bueno, pues metía o 10º gol na conta do Guardés. Parada de Marcela, ese saque de contraataque que vai para Yaiza.
ese novo robo de recuperación do Cangas. Despois golpe franco. Bueno, xa encarábamos o minuto 15. Sigue esa renda de 11 goles. Bueno, contemporizando ahora un pouco Cangas, que non está baixando o pistón, cosa que dice moito das súas xogadoras, que están moi metidas no partido. Que ven aí a defensa de Carla. No avanzado, ese detalle de xa gastou o bote a Ángela, que ven ao esa línea de pase, xa se quedou sin pase porque tamén estaba Claudia no outro lado facendo impar. Tempo morto de Laura. Vamos a escoitar a adestradora Cangas. Vale, primero vamos a quedarnos. Carla, ¿vas a seguir haciendo el avanzado? Chantal, sales al 3. Miento, Erika. Melón. Nerea. Irene. Y María. Luego vamos a meter un cambio. Carla, vas a salir tú y va a entrar Bárbara. ¿Sí? Luego vamos a hacer aquí 2 minutos, ¿sí? Y luego cambiamos. Tú vienes al cambio y va a entrar Bárbara. Chantal, tú te vienes al 2 y Bárbara entras aquí. ¿Sí? En ataque jugamos con 2 pivotes. ¿Sí? Chantal, tú vas a ir a 1, 2 de este lado. Bárbara, tú vas a ir a 2, 3 del lado de allí. Exacto. Yo de allá. ¿Sí? Tú allá. 1, 2 allá y 2 allá. Por ahora 2 ataques. 2 ataques y vienes al cambio. Ataco, le pego y Pois podemos escoitar aí a Laura, non, que solicita o tempo morto para facer eses pequenos axustes, non, eses cambios, darlle tamén entrada a xogadoras que non disputaron tantos minutos no encontro, que pola contra pois é moi beneficioso de cara ao partido de mañá no caso de que as teña que utilizar nunha, bueno, non podemos aventurar nada todavía, pero previsible final, non? Sí, ao final é darlle descanso ás rapazas que levan máis tempo e meter en partido e en dinámica as outras xogadoras. Estaba dicindo que agora en 2-3 ataques vai a salir con 2 pivotes, é unha situación diferente de xogo, a ver como responde o Guardés para defender esa situación. E agora moi ben aí o intento, que están moi ben plantadas as xogadoras do Guardés, perdón, as xogadoras do Cangas, ante a iniciativa que está tendo, non, o Guardés en ataque, pero moi ben agora o intento aí de Irene, o mirar que Daniela estaba presionando a Erika, pois ir por la espalda da avanzada. Vaya golpe, non, que acaba de elevar. Lea de novo, balón para Ángela, que se levanta, e Daniela, pois que sigue o seu, a parar balóns. Pois sí, a verdade é que está bastante acertada no día de hoxe. E iso é motivo tamén de que impere no marcador esa diferencia de 11 goles, xa encarando minuto 12-6, os últimos 9 minutos de encontro, que ven Erika ahora xogando con ese desdoblamento, ese 7 metros tamén por ese contacto de Ángela dentro da área. Vamos a ver aí Nerea, que foi a xogadora que lle fixeron ese golpe franco, vai a ser a encargada de lanzar, de executar os 7 metros, que localiza moi ben aí a escuadra dereita da portería que defende Marcela. Yaiza aí de novo quen ataca. Balón para o Guardés. Pois vemos que, bueno, xa penso que as dúas adestradoras son coñecedoras do resultado, non? Sí, parece que sí, ao final é o que estábamos falando, quedan 8 minutos de partido, a diferencia de 12 goles, aunque agora teña un 7 metros Ángela para reducir a distancia a 11, pero bueno, é moi complicado, por non decir imposible. Ao final, bueno, tamén é de admirar que non baixan os brazos, siguen correndo a situación, siguen buscando situacións de ataque o Guardés, e bueno, polo menos non baixar os brazos hasta o final e dar unha boa imaxe para poñer fin a temporada dunha boa maneira. Agora estamos mirando que, bueno, a primeira situación que estábamos falando, que o Cangas xoga con 2 pivotes, ten boa lectura do xogo de avanzado e é capaz de levar o balón hasta o extremo dereito, finalizando moi ben a xogada. E aí vemos o lanzamento, o intento que acaba de executar a xogadora do Guardés, esa dorsal 23, Marta.
bueno, xa Nerea tamén coñecedora, Erika, non, de do que decíamos, de manejar o partido, non, xa máis como os seus intereses, pois contemporizando un pouquiño. Vemos a Irene que non é capaz de superar a Marcela. Bueno, tamén a adestradora do Guardés movendo, non, as xogadoras. De novo aí Marcela co balón aí no extremo. Yaiza que ten aí o balón, ese pase que ben acaba de recepcionar Ángela, ese balón. Como se nota, non, a habilidade desta xogadora, Mendu. A verdade que sí, a verdade que estira o brazo, ao final aí, recepción a man, aí é imparable Ángela. De novo, Nerea que outra xogadora que tamén está o seu, non, querendo ampliar as súas estadísticas. Aí vemos como gaña ese espacio 1 e 2. Ese gol número 25 que vai subir o marcador desde la Liga Arena. E de novo outra parada máis para Daniela, xa precipitadas en exceso as xogadoras do Guardés. Sí, non baixan os brazos, como decíamos, pero dunha forma un tanto precipitada. Ao final chega a situación indo para fora, desde 9 metros, cos defensores delante, é moi complicado finalizar en boa situación aí. Aí temos de novo ese que agora sí, desculpade, antes dixen gol número 25, e agora o gol número 25. Esa penetración de novo, e Ángela outra vez, e Daniela que volve a parar o lanzamento. Daniela, e tamén o seguinte gol de Daniela, ese gol número 13 para os intereses do Guardés. Un partido, bueno, xa vamos a encarar os últimos 5 minutos, Mendu, pois que parecía que iba a ter moita máis igualdade, sobre todo polos primeiros minutos do encontro, e que o Cangas pouco a pouco foi pondo no encontro, non, a súa impronta con ese xogo. Mentras vemos aí o gol de Dafne, ese xogo combinativo que lle fixo ir ampliando a renda no marcador, non? Sí, como dicíamos o comezo do partido, ao final eu particularmente esperaba un partido moi competido, pero polo traballo que viñan facendo ao longo da tempada. Ao final, como dicíamos, acabaron o quinto e sexto posto, enfrontamentos entre eles moi igualados na primeira volta. Bueno, esperábamos que fora así, pero bueno, tuvo unha lectura moito máis acertada ao partido Balonmán Cangas Ose, unha mágoa por parte do Guardés, pero bueno, isto non pode empañar a boa temporada que fixeron este grupo. Está claro, e ademais, pois, bueno, como apuntábamos tamén, fala moi ben tamén do nivel do conxunto do Baixo Miño, non, pois que dúas xogadoras infantís o ano pasado foran plata e este ano bronce no CESA e foran integrantes, non, das seleccións galegas. Por suposto, sendo parte importante dos equipos. Pois encaramos xa os últimos 5 minutos. Erika que sigue movendo o balón aí para Irene. Erika de novo aí a extremo central. Dá o Tecnosat Balonmán Cangas, balón para Dafne, que ben Erika quiso filtrar ese pase aí, moi ben agora as mans. Vemos aí tamén a Ángela de novo que sube, que ven Daniela que se move entre líneas. E agora sí, ese xogo máis combinativo, movéndose. Bueno, que fai que de novo o Guardés aumente un gol máis no seu casillero. 26-14, sigue con esa renda de 12 Balonmán Cangas, que ademais sigue atacando, que ven ahora ese bloqueo, pero moi ben saltado por parte de Lea. Un novo gol, de novo esa continuidade que lle estuvo dando Cangas en todo momento o balón, Mendu. Sí, chegando e contactando moi ben cos extremos, que ao final é un xogo que en infantiles a veces costa, porque ao final as primeiras líneas suelen ser máis determinantes e ese pase costa miralo nestas categorías. Pero Cangas está dando ben esa continuidade e os extremos, tanto dun lado como outro, están bastante acertados de cara a portería. E aí a primeira internada de Lea. Moi boa internada, ao final cuadraron aí moi ben o corte da pivote para a zona exterior coa trayectoria ao centro e acabou rematando só a portería. E aí estes últimos minutos, esa parada de Lúa, que volve a haber un cambio no marco do Guardés. Vamos a ver aí de novo un novo ataque, unha nova oportunidade para o Mecali Atlético Guardés. Vemos aí ese balón de Lea, outra vez de novo esa finta. Balón que chega a Sabela no extremo. Daniela que quere intentar superar aí ese lanzamento dende moi lonxe, que non obtuvo esa
non? Esa finalidade que buscaba a central do Guardés, xa, pois, bueno, esta frustración, non? Digamos, dos últimos minutos de mirarse fora da final. Sí, o que veñamos dicindo, ao final é unha situación moi lonxe da portería, en apoio, desde parado, é moi complicado que esa situación finalice en gol. E miramos aí o intento de Chantal no pivote, tamén moi ben a defensa, moi inteligente Ángela, que no momento de executar o lanzamento a pivote do Morrazo quitou a man para que executara o chut de un xeito máis liberada, que ven esa volta e balón para Ángela, donde pongo o balón a xogadora. Moi ben tamén esa combinación, non? Sala extremo, ocupan espacio e vai caro extremo, bueno, vaise repetir un pouco a diferencia do último encontro, non? Sí, sí, parece que sí. O último foi de 11, se non me equivoco, o último semifinal masculina. Esta vai agora mesmo co gol de Carla Fandiño de 12, pero bueno, falta 1 minuto e medio por diante. E o que decías ti, a situación de antes do Guardés, simplemente cunha repetición de pase, ao final que se nera esa duda porque as xogadoras están basculando a zona de balón, xa se nera ese espacio. Moitas veces é dar o balón. E vemos que Sabela ocupa o espacio de pivote, que ven Valentina intentando, Marcela que quere superar pero non é capaz. De novo ese balón para Valentina, move o balón aí o Guardés, minuto xa 24, último minuto do encontro. Daniela que intenta superar, que intenta volver a facer unha finta, se revira a volta. E sigue o seu. Esta rapaza baixou a Cancela. Dixo as súas compañeras que quería estar na final, e menudo partidazo que está facendo Daniela, A verdade é que sí, a verdade é que sí. Leva un partido excepcional. Está claro que ha sudado pola defensa, pero esta situación sola en 6 metros atalla o lanzamento. Aí a afección do balonmán Cangas, que xa celebra e coñecedora de que as súas xogadoras infantís estarán na final desta Final Four infantil, esperando a coñecer rival no partido que vamos a ter a continuación, pero este de momento aínda non rematou, quedanlle 10 segundiños. E moi ben agora Dafne Erika dándolle esa pausa aí, van a buscar o último lanzamento, parece que non, e celebran as xogadoras do Cangas ese pase, como podemos ver en pantalla, a final de mañán. Mendu, onde crees que puderon estar mentras miramos aí a afección do equipo que se xogou como local? Pois buenas claves, non, deste encontro. Pois como viñamos dicendo durante o partido, ao final eu penso que a victoria estivo na lectura do xogo, ser capaz de iniciar unha xogada e ser capaz de darlle esa fluidez ao balón e chegar cara ás zonas exteriores, tanto en situacións de 1-2 de penetración como en situacións de lanzamento do extremo. Ao final esa boa lectura do balón Mancangas foi o que marcou a diferenza no partido. A esa boa lectura lle sumamos que a nivel defensivo fixeron moi boas accións. Estou recordando algunha de Carla, non, disuadindo aí a central do Guardés cando os laterales atacaban aí a esa espalda, mentras miramos tamén accións repetidas bueno, do encontro, non, desa primeira mitade. Pois se a esa faceta defensiva que estuveron moi acertadas as xogadoras, e sumas tamén o acerto que tuvo pois unha xogadora como foi Daniela na portería baixo os 3 paus, bueno, pois ten este desenlace de 28-12-6, non? Sen dúbida, ao final o que decíamos nestas categorías, inde por enriba a porteira está acertada con a boa defensa adiante, pois ao final é moi complicado, Pois turno agora para, bueno, os adestradores, as adestradoras de facer ese saúdo. Vamos a ver aí, creo que xa fixeron as xogadoras do Cangas, están esperando mentras vemos repetidas accións do encontro. E xa temos por aí abaixo a Katy preparada para buscar algunha protagonista, mentras a adestradora do Guardés, bueno, entendemos que lle estará dicindo a xogadoras o mismo que comentábamos, non? Que estuvo moi ben o esforzo, que tampouco este partido ten que empañar todo o traballo dunha temporada, e aí está o recoñecemento tamén da súa afección, non? Sen dúbida, ao final é moi importante, son rapazas, está claro que teñen que ver aquí, competir, facer o mellor posible, pero non se lle pode quitar a importancia ao traballo feito durante o resto da temporada. Pois vemos aí tamén en imaxen, mentras están as
repeticións aí, bueno, do lanzamento de Dafne, non dun gol de Dafne, desas accións combinativas que tuvo Balonmán Cangas. Miramos aí tamén a imaxe, que bonito é mirar, celebrar, non, as rapazas, a máis ca súa bancada, non? Sí, sempre bonito. Ao final é unha parte moi importante. Están os pais que as levan acompañando durante toda a tempada e ao final é unha parte importante de todo isto. Pois aí temos esa imaxe tan fermosa das xogadoras do Cangas celebrando. Xa está Katy decidindo quen vai ser a compañera. O que pase non lle deixan, non? Está aí Katy preparada a ver se encontra unha protagonista, que parece que sí, cruzamos os dedos. Vamos a ver, despois da foto, pois claro, ten que ser despois da foto. E mentras, bueno, que xa estamos vendo, siguen as imaxes do partido. Pois bueno, un encontro que se vai a disputar agora. Xa estamos vendo as xogadoras e os xogadores as xogadoras e os corpos técnicos do Cisne e do Balonmán Lalín, encontro que vais a disputar agora. Mendu, previsión do seguinte encontro. Mentras... Pois, ao final, como decíamos antes, é moi complicado dar unha predición. Ao final, bueno, chegan como favorito, digamos, o Larín, que xoga en casa, ainda por riba, ven de quedar cuarto na clasificación polo 7º posto do Cisne, pero son rapazas e os partidos hai que xogalos, é moi complicado. E ademais, nos dous conxuntos hai rapazas que xogaron na selección. Creo que xa temos por aí a Katy, unha protagonista, capitana do Tecnosat Balonmán Cangas. Katy, damoste paso. Pois sí, estou aquí con Claudia Cruz. Claudia, primeiro de todo, noraboa. Grazas. Que estades na final da Final Four. Bueno, ademais de aquí loitaches hasta o final, porque levaches hasta un golpe aí na boca. Sí. É que Claudia está nerviosa, está moi nerviosa. Claudia, chegastedes aquí o Tecnosat Balonmán Cangas e dixechedes, non, isto é para nos de cabeza final, Claro, saímos cun mismo objetivo que era facer o mellor posible e o conseguimos. Objetivo conseguido, non? Sí. Que esperamos de mañá? Que rival gustaríache que vos tocara? Non sei, son os dous moi difíciles. Esta rapaza ten resposta para todo, ten resposta para todo. Está en deixarse en palabras, e mira que difícil, Pois nada, Claudia, queres dicir algo as túas compañeiras? A ver, que isto despois podelo mirar, Estou moi orgullosa delas. Moi feliz de compartir isto con elas. Pois mira, maravillosa, verdade? Que as palabras perfectas, Claudia. A celebrarlo que equipo. Continuamos agora coa segunda semifinal infantil femenina. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.